Bueno, señora Mosquera, esa óptima eficiencia energética a que vostede facía referencia que polo cal vostede justifica estas contratacións e que puntúa no contrato e que puntúa nese concurso é precisamente o mesmo que valoraban e que puntuaban en o resto de concursos e no resto dos lugares onde esta empresa tiña contratos dentro desa trama corrupta e onde, gracias a eso, foron detidos moitos residores do seu partido. Co cual, bueno, señora conselleira, o que está publicado está claro, porque se houbera unha irregularidade, o que xa me parecería o colmo, que ademais tamén a publicar no perfil do contratante. Non veño a preguntarte aquí polos clave, que é como bastante evidente. Non, aquí falamos de política, non de valoracións administrativas. Vostedes saben igual que a mí como se poden amañar as contratacións para concederlas a según que empresa. Vostedes saben que cando hai unha trama corrupta, pois evidentemente inténtase facer con maior discreción posible. E quero pensar que se aquí houver alguna irregularidade non a iban a publicar vostedes. Por lo tanto, o que eu estou aquí preguntando é unha valoración política de como vostedes valoran e como justifican que esta empresa responsable de moitos contratos por ahora, máis de 200 millóns de euros que están sendo investigados en irregularidades que o seu partido amparaba en distintos concellos e en distintas administracións públicas, como é posible que vostedes contratasen con eles un contrato por un valor de 11 millóns de euros? Políticamente, vostede, como valora este feito? E que explicación dá para poder justificalo? Eu penso, quero pensar que vostede ten capacidade para contestarnos aquí dunha maneira, dun punto de vista político, e que aclare vostede por que esa trama corrupta que está sendo investigada e na que vostedes e os membros do seu partido están ampliamente implicados, pois toca tamén a nosa sanidade, neste caso as obras do Hospital do Salnés, o desmantelamento do hospital e os dos centros de saúde. Por lo tanto, dentro desta pregunta, desta interpelación, perdón, eu preguntáballe como cree vostede que vai afectar, se isto vai a producir máis retrasos a maiores. E entendo que vostede, como máxima responsable da sanidade do noso país, debería aclarar aquí se hai algún tipo de opacidade en torno a este contrato ou non. Porque ademais, vostede acaba de dar outro dato aquí que eu fico abraiada. Agora resulta que o resto de fondos que non son FEDER, xa non é que primeiro eran FCI, despois eran fondos propios, agora son dos dous, agora son fondos FCI e tamén son fondos propios. Eu penso que se volvemos a preguntar noutro pleno ou noutra comisión, van a ser uns fondos distintos, uns prazos distintos e unhas concesións, unhas condicións, perdón, diferentes. Por lo tanto, señora conselleira, aclare dunha vez aquí cando van comezar, cando van rematar esas obras, si esta implicación na trama púnica vai retrasar esas obras no Hospital do Salnés e nos centros de saúde. Aclare se vostedes van a proporcionar esa información sobre como se fixeron esas contratacións, tanto os juzgados, que dixo aquí o señor Feijó, como esta propia Cámara, e aclare ou afirme ou negue vostede aquí si vostede considera que houve ou non alguna implicación por parte da Xunta de Galicia dentro desa trama corrupta.